A Xunta investirá 2 millóns de euros na construción do novo pabillón de Monteporreiro e 1 millón en actuacións de saneamento en Pontevedra. É o acordo que formalizaron hoxe o presidente Alfonso Rueda e o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores. Grazas ao presidente por asinar este convenio que nos axuda, non, a mellorar a calidade de vida dos pontevedreses. Sempre que se fala, se chega a acordos e nós somos un concello que quere ter unhas relacións excelentes con todas as administracións para que Pontevedra siga avanzando. Rueda e Lores aproveitaron tamén o encontro desta mañá para abordar outras cuestións pendentes e o caso da liberación da Xunqueira da Gándara, onde actualmente hai instalacións de titularidade autonómica. Xa hubo un primeiro contacto técnico, agardo que nos nun prazo curto de tempo pois decidamos exactamente que é o que necesita a Consellería e que é o que pode ofertar o Concello para executar ese traslado, non? Dende a Xunta dixo Rueda hai vontade de acordo. Xa está previsto o traslado do parque de maquinaria da Axencia Galega de Infraestructuras. En canto ao taller do Servizo de Bombeiros Forestais, o presidente asegurou que hai que negociar as condicións do traslado co Concello. Estamos en negociacións respecto da súa ubicación, que teria que estar no Concello de Pontevedra, e tamén respecto despois dos custes para unha nova nave que habería que construir, pero onde logo a intención da Xunta de Galicia, negociando con o Concello de Pontevedra, é que esas dúas zonas se liberen e queden para disfrute de todos os veciños. O alcalde puxo tamén sobre a mesa a posibilidade de que a Xunta colabore no financiamento da gran final das Series Mundiais de Triatlón que a cidade acolle este ano, enmarcando a suxeriu nos eventos do Xacobeo. Rueda amosouse receptivo a esta proposta, agardando a que o que se comprometeu no seu momento no Goberno Central, como todos os xacobeos, os beneficios fiscais dos patrocinadores, a día de hoxe, dun xeito bastante incomprensible, sigue sin pechar. O que propón o alcalde pode ser perfectamente un dos acontecementos pola potencia que vai ter a repercusión na que a Xunta de Galicia se poida implicar. Para poder compensar o déficit que neste momento temos que, en fin, andamos alrededor dos 400.000 euros de déficit. Intentaremos pois cerrar as contas si o Xacobeo, a Xunta, Turismo, quen sea, nos bota unha man. E que o ambiente de entendemento marcou o encontro desta mañá entre Xunta e Concello. Que a colaboración entre administracións é algo bo e que, polo tanto, non sucede absolutamente nada, máis ben todo o contrario, en que nos poñamos de acordo en asuntos de interese común, incluso con diferentes perspectivas. Creo que isto é o que hai que facer, nin pecharse en banda, nin facer bloqueos. O novo Montecelo, a rehabilitación do Pazo de Lourizán, a construción de vivenda pública ou o proxecto de dragaxe do Lérez son outros exemplos do compromiso que, segundo Rueda, ten a Xunta con Pontevedra.